Rueda destacou o liderado galego en investigación mariña. O presidente da Xunta reivindicou que este feito contribúe a facer de Galicia un referente internacional na I+D+I. O auditorio do Auditorio Fontán na Cidade da Cultura acolleu hoxe o segundo encontro das ciencias mariñas. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, acompañado pola conselleira do Mar, Marta Villaverde, asistiu á súa inauguración e na súa intervención reivindicou o liderado de Galicia na investigación mariña, o que contribúe a consolidar a comunidade como un referente internacional no I+D+I. Demostremos que esa Galicia calidade que ten que estar presente en todas partes tamén está no noso sector científico. Insisto en que faremos todo o posible para non só manter, senón reforzar a capacidade de investigación en Galicia para manter a estabilidade destas redes de colaboración tecidas entre centros e entre persoas que dependen de diferentes administracións, pero que ao final estades traballando no mismo, e que todos estes proxectos productivos, con transferencia efectiva, en moitos casos, a aplicacións moi prácticas. O presidente puxo en valor que o Programa de Ciencias Mariñas representa un modelo de traballo en rede e de cooperación institucional, no que a Xunta investiu 10 millóns de euros destinados a fortalecer as capacidades das institucións públicas de investigación no ámbito mariño. Agora que acabamos de comenzar a exercer as nosas competencias en xestión do litoral, ábrese un mundo de posibilidades tamén. Tamén aí temos que aproveitar a capacidade que agora temos para dispoñer e decidir sobre todo o que pasa no noso entorno marítimo na comunidade de España con máis kilómetros de coste, polo tanto, con máis kilómetros de vida, de posibilidades de investigación e de dar con ferramentas que sirvan para mirar para adiante. Rueda lembrou a aposta que está a facer o Goberno autonómico por manter e reforzar a capacidade de investigación de Galicia e destacou, entre outras medidas, a creación dunha fundación coa que se busca atraer a científicos de primeiro nivel para que desenvolvan a súa carreira na comunidade.